Dende o embarcadoiro de Doade sairán este próximo sábado preto de 800 nadadores que afrontarán a travesía La Heroica. En esta misma contorna presentouse hoxe a cuarta edición deste Gran Premio Deputación de Lugo. Se trata dunha das probas deportivas máis diferenciais que se poden disputar nesta provincia, por as súas características, por o seu entorno, por a súa dimensión. Esta proba xa consolidada no panorama nacional será a penúltima parada da Copa de España de Augas Abertas. E polos cañóns do Sil pasarán nadadores de España, Portugal, Suiza, Francia ou Inglaterra. 12 travesías en toda España, unha delas é La Heroica, la de máis participación de toda España. Unha travesía como garantía de éxito, que abrangue todo tipo de idades e que contará con percorridos que irán dende os 600 metros ata os 10.000 da xa coñecida como La Heroica. El éxito desta travesía basicamente viene dado por el sitio e el marco natural en el que estamos. Un día de brazadas nun marco incomparable. Poder disfrutar delo nunha provincia como a de Lugo, nun enclave como este, pois é un auténtico privilexio. Iniciativas como estas consideramos que son moi importantes e máximo tenendo en cuenta que se desarrollan un enclave único, espectacular, onde se pone en valor a viticultura heroica. Que axudará a consolidar o patrimonio da Ribeira Sacra e dar un paso máis para que este enclave poida ser declarado Patrimonio da Humanidade. Este tipo de eventos fai que o noso enclave Ribeira Sacra, que está en alza e estamos nesa fase final para ser declarados Patrimonio da Humanidade, este tipo de eventos nos axudan. Sin dúda ninguna, consolidan máis o territorio. A travesía comezará ás 3:30 da tarde coa proba dos 10.000 metros, que dará paso aos 600, 2.500 e 5.000 metros, nun día no que deporte e turismo irán da man.